Estamos aquí con Eva Iglesias porque vamos a recibir a amigos e amigas, pero isto nunca o fixemos que vai pasar agora, Pero moitísima xente vai entrar agora. Isto é brutal, Eu pensei que íbamos facer no parking, porque aquí non collemos. No, isto é como cando na festa, sabedes que hai moitos invitados e hai que poñer unha mesa para os nenos pequenos. Que hai que poñer unha mesa ao lado, que cando pasas da mesa dos pequenos para os grandes... Que maravilla, É porque recibimos a reporteiros e reporteiras dun programa maravilloso que está todas as tardes na Televisión de Galicia e tiñemos ganas de que viñeran todos e todas as reporteiras de Hora Galega, que son Paula, Emilio, Adri, Alba, María, Fátima e Antonio. ¿Esto qué es? ¡Qué elegancia! Ai, Dios mío, que non dou feito. Pero esto... Moi boa noite. Esto parece Telecinco. Parece... Veña, buscad el sitio por aí. Un aplauso para reporteras de Hora Galega. ¿Qué tal, Antonio? ¿Cómo estás? No, é que parece Telecinco. Llamo la familia, Ostras. Casa chea, Conseguiste unha cousa que nunca se consegue e que temos problemas todos para conseguir, que é que nos xuntemos todos exteriores de Hora Galega, porque nunca nos Pues aquí xuntamos. estamos. ¿Estáis todos? Casi todos. Bueno, falta xente, non? Falta os compañeiros. Aquí bebeu bastos, non? Sí, non me vas aí que bebeu bastos. Suspendeu bastos, Colleste. Suspendeu, mira, Gracias. Queríamos presumir de que todas as tardes da toda a semana en Hora Galega hai todo, porque nunca se vos ve xuntos, vai se vendo pouco a pouco, entón parece que a cousa é menos, pero queríamos presumir de que todo este talento está todas as tardes en Hora Galega na Televisión de Galicia. Mola todo isto. E cabeza as cousas por separado. Entonces, que dixemos nós? Eu entrevistar non vos podo entrevistar, porque unha sodes moitos e outra... No, pero tampouco ten interés ningún, que decir... No, quero dicir que... No, digo que sodes moitos. Entón, propuñamos unha brincadeira. A ver, Como unha brincadeira? Tú sabes esa? Que é unha brincadeira? Primeira pregunta, que é unha brincadeira? Brincar, non? No, brincar non é brincar... Sabes o que é brincar? Saltar. pero no sitio, así. Pero nos chimpos, unha brincadeira é unha cousa así, non? Un xogo. Un cachondei. A ti tú non sabes nada disto? No. A idea é que completamente libres, autónomos e sin censura de ningún tipo, en directo, ás 11 menos cuarto da noite, cada un deles e delas nos faga a nós unha pregunta. Moi ben. Eso non é genial, básicamente. Claro que é o vosso traballo. Sí, eu creo que eso podemos afinar bastante. Sobre unha pregunta. A mí dámeme de Antonio Mosquera. Espera. Pero que comece Antonio, que comece Home, non preguntas que atañen a... No, xa dixeches que... Claro, sí, Dixo non dixo pregunta. Sí, xa está. Dixo pregunta. As cousas como son. Mira, Vamos a todos. levamos tanto tempo xuntos que creo que poderíamos contestar un por outro. polo outro. Perfectamente. Pero bueno, dadelle, veña, arrancando por onde queira. Sí, empeza. Ui, que medo me dá este señor. Que deixa por fiar? Señor. Usted é cabrón, ¿no? Antonio cabrón, Antonio. Que se molle. Podo... Xo sabes. Damos a palabra. Dale, Antonio. Vamos a facer. Vai para Eva. A ver. Cantas veces te confundiron con Fátima Pego? É que o sabía, É que se non o decía reventaba, Pouca vergonza ten. Me A encanta. ver, seguro que... A ver, Toda a miña vida. E pasaría a Fátima tamén, porque... claro, toda a miña vida. Sí, home. Sobre todo porque... Pero sobre todo porque Moitísimas cantaron en máis. grandes orquestras as dúas, non? Moitísimas. Tamén. E din que nos parecemos, é verdade, dúas somos loiras. Sí, Así bueno. o pelo, o corte do pelo tamén. A ver, pero é que é un orgullo para ambas as dúas, Sí, non? claro. Sí, claro. Eu teño que... Comunicativas, valedes para todo, xente do país. Triunfando por aí, home, triunfando. Eu teño que contestar por min, que a mí nunca. Nunca. Siguiente pregunta, por favor. Non esperábamos, Vamos por aí outra tamén. A ver, veña, en orden. Que é o que nunca faríades en televisión e non vale decir traballar?
Era buena, claro. Non Que vale nunca decir. farías en televisión, que nunca. Home... Desnudarme? Bueno, Desnudarse non. Ni Eu non me desnudo. Ai, eu se me paga. Pero dobre, Si pero pagas dobre ben, dobre pénsalo. de desnudo, sí. Como dobre? Harías unha dobre de Q de Eva Iglesias. No, a ver, No, eso no, se fai eu- no cine, ¿no? Pero tú se che pagan moito non te... No, pero terías que Disney... que falta ten de cartos, Eva? Bueno, pero que decir... Ai, pero ti fala por ti ou ti ve a miña cuenta bancaria. Igual é por aí así, espérate. No, pero todo... A ver, que non faría? Eu sí que me inspiría, o que pasa é que teríame que poñer moi lonxe da cámara. Non debería poñer moi cerca, porque a cámara, sabedes que a cámara, non sei, nos exteriores, pero dentro engorda moitísimo. Moitísimo. Sí, sí. Cinco Pero máis kilos. que dúas racións de churrasco, Sí, sí, sí. Se engorda moito a Cinco cámara. Pois estamos todos moi delgados, De moi feito, delgados. Adrián está gordo e eu estou delgado. Fíjese, cariño, cómo no. Guapa! Non, na tele que... No, porque Emilio xa se desnudou. E que Emilio xa se desnudou. Pero non en podemos eu ser creo que non barrigas. faríamos... No, Emilio xa se desnudou. No, Varias veces, en Eu varias creo, ocasiones. e falo por nós, En varias ocasiones. creo que non faríamos cousas que puderamos pensar ou que superamos que molestaran a nosos pais ou nosas nais. Ese Bueno, o claro. filtro, ¿no? Por eso non vou a Eu la creo- isla de las tentaciones. Ai, porque podía molestar ao teu home tamén. Vale. Siguiente, por favor. Cadra sí, cadra sí. Oi, falábamos agora de cartos e vamos preguntar cantos cartos tedes no banco, que é a mítica pregunta. Pero Pero que programa pero este? non vai ser esa. Hai unha cousa que non sabe a Espera. xente. Nós, Eva e eu temos as cuentas separadas. No, en común. En común. Témolas en común. A ela interesa lle telas en común, polo que sea, Non quero decir nada, eu quero saber se Land Rover fora unha aldea, quen sería o alcalde e quen sería o taberneiro. E non me vale o tópico de que o alcalde sería Roberto. Aquí quen manda, de Hombre, verdade? pero- Por Roberto, Quen amiga. manda, de verdade? A mí non me jallade É que o máis. programa ten un nombre que queires que non, claro. Ai, pesa, Land Rover, pesa claro. de algo. Sí, sí, É sí. que non hai pregunta ninguna. Sí que É hai. A ver. unha pulpeira. Pienso por fe. Sí. No, a taberneira sería Eva, seguro, non? Todo espírito de taberneira. É raro que ti non tuveras unha avoa ou un avó taberneiro ou algo, non? Pois non. Non te vache naide na familia que fora Non, taberneiro, verdade, un non, ultramarino. verdade, Vos tivestes alguén da familia que fora taberna ou ultramarino? Sí, os meus avós tiveron, sí, Donde? nunha aldeiña en Tines, en Vimianzo, Zas, por aí anda a cousa. E era porque os taberna meus ultramarinos, paternos- sí. Sí, sí, sí. Oh, eso é precioso. Todo, meu avó sastre, de feito, sí, sí. Hai casos en Galicia de taberneiro e alcalde. Sí. Sí, Moitos tamén. casos, non son Había poucos, mandado moito Non meu son avó. poucos. É que manda tanto un taberneiro como un E eu alcalde. E apostaría sabe por iso. máis un taberneiro que un Que alcalde. Ollo necesita aí, un alcalde? Ter ollos e ter oídos. De E o feito, nos na taberneiro- E algunha punca paga, tamén te fai falta o alcalde. Eso tamén, e nos nas reportaxes imos moito e dicimos, non sabemos por onde buscar, imos ao Vamos ao bar, bar. que aí sabes a Pero bueno, cousa. Aí iso saben para outras todo, aí cousas, saben imos todo. hogar, non? Eso tamén, Bueno, pero sí. eso era Mira, Guillín. A ver, está Emilio. A ver. A mí le Guillín, por que o vestistes de señor maior? Por que? A ver, es que me levanto outra vez. chamada atención. Non o teña amortizado. poquillo cantante de orquesta. ¿Dónde estamos? Espera que se 16 cantante de veces. orquesta. Un poquillo... Poquillo cantante de orquesta. A ver, se van a las Diría dúas. Noli de los satélites. Noli, un saludo. É un pouco cantante de orquesta. Espera con el A ver, cantante. os cantantes somos todos. Porque Roberto xa dixo máis dunha vez, digo, cando fun alá as outras cadeas, eu alá fun buscar Cando cartos. triunfei en Antena 3, dices. Sí, e en Mediaset tamén. Dice, fun buscar cartos. Eva, en que momento dixeches, alégrome por él, pero jódeme non ter ido a min a facer tal... Cando el foi alá. Non dixeches, cabrón, Que programa? Para que programa se somos refiere? vos, Pero estás falando de Mediaset ou de Antena de 3? calquera das dúas. As dúas foron ben. Foron exitosas as dúas. Xa, pero sabes que pasa? Que eu daquela, Non, a cando ver, el Eva. triunfou, Móllate, Eva. Bueno, tampouco hai Vome que... mollar, tampouco hai que... non, vome mollar. Falar, a taberneira, por Dios, deixade a falar. Podo falar. Cando el triunfou alá, eu non vivía desto. Estaba no. na orquesta. Como que non? No. Ainda non estabas na época da tele. Viña a Land Rover, pero o meu traballo era a orquesta. Vale, pero, Entonces eu vivía da orquesta. pero vindo aquí non dixeches, ai, se o día de mañá se cadra eu tamén vou alá. Sí. Eu Eu pensaba tiña que- esperanzas de que Roberto me levara con él. Non deu tempo. Eu pensaba que lle preguntabas se lle gustaría ter quedado co sitio de Roberto aquí. Pois sí, tamén. Cando Roberto marchou, Escoita. quedar co sitio eu.
heredar o Ves? trono, Aí está. Roberto fora quedou po sitio cando volve No, Roberto. no, este programa vai ser para a miña filla, xa levala todos, xa quedaron todos. Xa está, non? Isto é como Xogo de Tronos, Pensaba que era Xogo todo de fantasía. Tronos aquí total. Que hai mucha movida. ¿Qué máis? Pero Queren vamos, saber joder. ustedes algo máis? Señor Adrián, por falabas favor. da túa letrado. falabas da túa filla, Robert, eu quero saber, vamos falar de paternidade e maternidade. É preciosa. Como levades vos, Moi ben. sendo dúas persoas pois tan coñecidas, tan expostas, a vosa paternidade e a vosa maternidade? Cuidado, Outro día falamos de que, por exemplo, Eva, bueno, eu tampouco creo. Moi Fíjate poucas veces. a túa filla nas redes No, sociais? sempre... No, no. moi responsable. No. Bueno, eu tamén respeto o que pon, Sí, Eu respeto as dúas Claro, cousas, eu aí- pero... Pero pareceme responsable esa... Sí. Sí, Porque sendo, se veus sendo, nas redes case hai mellor sendo prudente. nai, vendo dende ese lado, creo que Sabes que pasa? a min exposición é veces, complicada. a mí a veces me dá un pouco de medo por seguridade. E eu, claro, sempre vin toda a vida, por exemplo, aos fillos de Pilar Rubio son fillos, de Pilar Rubio e Sergio Ramos. Pero claro, coinciden algunhas veces con Pilar Rubio e les salen nas redes os nenos desde Sí. pequenos. E claro, tú non te podes acercar a eles. Están rodeados sempre de seguridade e tal. Entón, bueno, oye, eso xa che dá un... Que si sempre tes algo de medo. Hombre, claro. Non xa pola exposición esta mediática, No, pero porque aquí por tampouco hai ese rollo Xa, de... pero bueno, ser prudentes. Eu creo que cando un é pai ou nai, é mellor pecar en exceso de prudencia que non. Eu estou Pero contigo. tú date conta dunha cousa, Bueno, Julia, tú tamén eres nai, claro. Julia, a filla de Eva, que canto ten agora? 6 anos. Ten 6 anos. Julia, a túa filla, xa te conoceu famosa sempre. Sí, claro, para ela non Para era ela é o normal verme normal. na tele, claro. No, Chulea de ti. Chulea, vai decir... Pouquiño sí, Aí, Julia, Julia! Seguinte, eu preguntarei vos que parte do voso éxito Pensei que ia ser do vosso corpo. Tamén podía ser. podía ser. Temos máis Que corpo parte que do éxito. corpo? No, que parte, que igual se debe a algunha parte do corpo, que parte do voso éxito se debe ao talento e que parte a botar de cara? Bueno, Eva... Pero madre mía, pero que está dicindo a tope. Aí son os chamaches. A ver, vamos a ver. Volvemos a repetir a pregunta, por favor. Que parte do teu exitazo de ser estrella se debe Sí. a que tes talento ou a que tamén lle botas un pouquiño de cara? Aí está. Contesta, Eva, Eu contesta. creo que o meu Porque de foi... traballo non falamos, Eu non? creo O que sea, foi cuestión de suerte o meu, Ti crees? Suerte Sí. empezar. Claro, unha cosa é Despois de manterse empezar- aí, no. Pois despois de empezar a botarlle cara. Sí. Bueno, talento tamén é Non fai botar de falta. cara, non? Eu digo que no noso negocio, no que estamos todos que estamos nesta mesa, sempre lle digo á xente que empeza. É fuerte, pero... A ver que vas dicir. No, a ver, é fuerte... A ver, Está se entendedes? remangando ahora para A xente que empeza que ten medo, que non sei se saberei facer aquelo, non sei se estarei preparado para isto, para outro. Pero por que miras para mí? Estás aquí ao lado. Que sei. Eu digolle, na televisión, cando te chaman para traballar, con decir que sí, xa estás na media. Non é mal consello, Non é mal consello. É verdad. Si estamos todos así... Dicir que sí. Estamos todos de mentira. Bueno. Sí, pero Bueno. algunha Eu, vez por xa- exemplo, son abogado, podía estar traballando no meu despacho tranquilamente. Pero decidiches que te gustaba a Pero farándula. eu médica. mo gran Wyoming, que é médico, e tamén está ali, pois eu igual. A ver, tócame a min. Vimos xogar, non? Entonces vimos xogar, Pauliña. pero non son tan mala. Non Paula, son tan mala. Son mala. Bueno, depende que me pique, É mala, como a é mala, todo mundo. é mala. Que pensastes o un do outro cando vos coñecestes? Eu non recordo o primer día, ou si? O primeiro. A ver se non nos enfadar hoxe. Pero o primeiro de cando viñestes cantar o polvorete? Sí, eu acórdome perfectamente, claro. Ah, bueno, acórdome así en general dese Bueno, o día, sea, pero, en la que non pero sea o do mesmo momento, día. Claro, en la que non sea o mesmo día, a veu ela impresión. e a María viñades cantar, que era unha canción famosísima que era Polvorete. Pudiera tener la dicha que tiene el gallo sube, echa su polvorete, racata pum pum pum, Y se sacude. Que ano era? 2009. 2009. Pero eu non me acordo de entrarías no ensayo aquí para ensayar con María. Supoño, sí. Eu recordo que para min era... Como che diría eu? O sea, eu vía a este señor de Tonecho toda a miña vida na televisión con miña nai metida na cama vendo o luar, vendo os tonechos e tal, e de repente que me chamen de un programa que vai presentar Tonecho e chegar aquí e velo en persona, para mí foi como ver a Dios. Estabas o sea, nerviosa. moi nerviosa, claro. O sea, eu admiraba moi, e sigo admirando, obviamente, pero claro, daquela era unha admiración de velo na tele e de repente chegar a velo en persona e decir,
Bueno, xa cando me dixeron que iba a traballar para él, dixen perdón. E aquí estou. Bueno, pero a xente que... Que bonito. Somos vos, porque estamos tirando tamén do corazón, non se nos dá está sendo mal, a pataca. Bueno, pero nós estamos acostumbrados a abrirnos tamén, Sí, a min, eu son moi Quer dicir, sincera, unha cousa que lle temos que agradecer tanto, creo que Eva e eu, a Land Rover, é que nos axudou moito a abrirnos e a poder Pero entre expresarnos. vos ou coa xente? Entre nós e ca xente, todo, entre nós e coa xente. moito Pero entón tempo. algún roce tivo que haber, Home, ¿no? claro, non vai haber. Hombre, claro. Hai nun matrimonio Date perfecto, cuenta como o que- de ela con Sí, seu marido, sí, sí. matrimonio perfecto, Sí. e hai roces. E hai roces. E hai roces. Pero ti non contestaches aínda, Roberto. Non te acordas moito do día, do momento, pero cales foron É as que impresións date cuenta que as primeiras é- conversas con ela? Date cuenta que Eva daquela cando era nova era guapísima. Era. Ti sabes outros vos viños, verdad, Eva? No, era Quedaste sin palabras. era Qué bonito, Roberto. Espera. Ela, É precioso. ríndose, Roberto. Nós que cantaba ben xo sabíamos porque alguén non lo dixera. Eu nunca te vira na orquesta, No, no. No, eu nunca te vira na orquesta. Pero unha persona que traballaba aquí, Manuel de Andrade, conocía dela, e Manuel de Andrade, o de Luar, dixo, aquí unha rapaza que canta moi ben. Xa sabíamos que cantaba ben, pero cando se puxa aí a facer o Pobrete e tal, nos demos cuenta, non só eu, todos, que ela no escenario non só canta ben, que ten unha voz brutal, sino que, ben, vedes, ten a luz, a magia necesaria viches o talento. para enamorar a xente. Ese talento dela. Bueno, veulo todo o mundo. O sketch, Eva, acordaste do primeiro sketch? Ti acordaste do primeiro sketch? Sí. Facía de policía americana. De policía De policía americana. De policía americana. Poñendo Con acento. acento e todo. Con Isabel Risco, sí señor. Vale, a que hora é hora galega? A que hora é? Porque agora cambiaste un pouco de hora. Estamos aí. No, pero, a ver, sí que o sabedes. Sí que o sabedes. Vai bailando. Así as 6. Agora foi máis tarde. Foi Sobre menos as 6, Venga. menos 10, menos 5 Pois sí que da o tedes tarde. claro, Efectivamente. Sobre as 6 da tarde, Unhas semanas. sobre as 6 da tarde todos os días, De 6 a 8 e media. un equipo maravilloso en todos os sitios, en todos os señor. sentidos, pero sobre todo un equipo de moito talento. Robert, quedamos 30 segundos. Ben, Porque hai unha cousa que queremos dicir hoxe, 10 segundos. Eu non sei se Antonio quere responder a unha pregunta. Anímate, Antonio. Antonio! Sí, Antonio, que te No, fixeches me- de rogar. a ver. deixeina Sí, votar. Antonio, Eu deixeina votando. que pasa, Pero, Antonio? pero ti sabes algo. no? Escoita, escoita, que te vai facer Que unha pasa, pregunta. Antonio? responder, espera. Pero que dixéxelo ti. No. Eu deixeina votando. Eu deixeina votando por si ti querías responder o que preguntei. Veña, vai, Mira, vai, a cara de Espera, que Robert. se vai preguntar Emilio. Antonio, que nova nos traes Non hoxe teño que ningún- vai cambiar En directo, a túa última vida? hora, última hora. Aproveita este momento. Isto non era acordado, eh? Bueno. Veña, Antonio. Venga, Ti non Antonio. sabes nada. Bueno, ela dixenlo, pero ti... No, no dice nada, Pero ti non sabes nada. No, pero non sabes nada de nada. Eu non sei nada, nada de nada. Quérenos matar, normal, quérenos matar. Ao salir de aquí verás. Lógico. Estamos en directo, son as 11 Estamos en e directo. 2 minutos. Que vou ser pai. No, no sabía, no sabía. ¡Antonio! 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 Non era para dicilo hoxe. Non era para dicilo hoxe. Un bico pri. Non